A Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro mantense na loita polo título da Primeira División Feminina tras impoñerse ao Cambre. As boirenses son agora segundas e están a só 2 puntos das líderes, o Orzán. A Primeira División Feminina Zúa Ulloa está a vivir as súas últimas xornadas con todo por decidir. O primeiro posto está rifado polo Orzán, o Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro e as Celtas B, que se manteñen nun abano de 3 puntos de diferenza a falta de 6 por xogarse. As boirenses non perden o pulso e colócanse segundas na táboa logo de sumar un importante triunfo a domicilio. As xogadoras adestradas por Miguel Ángel Ramos visitaron o Dani Mayo, onde se mediron o Sporting Cambre. As do Barbanza saíron entoadas e no minuto 5 xa mandaban no marcador grazas ao gol de Carla Sanda. O dominio era do conxunto visitante e reafirmarono co segundo tanto, obra de Antía González, que subiu o marcador no 21. Xa na segunda parte, no 47, o Cambre acurtou distancias, pero o Boiro mantivo a súa diferenza e de cara ao final, no 88, volveron a tomar distancia coa diana de Cristina Feijó. Unha 3 final, 3 puntos de ouro que sumou o Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, que sega 2 puntos do Orzán, líder. Este domingo, as boirenses visitan o filial do Victoria no Santa Isabel, encontro no que precisan gañar para seguir na loita polo título. Pero antes, o Boiro afronta as semifinais da Copa do Sar. Mañá xoves mídese ao Calo no Municipal de Rebordelo por facerse cun posto na final deste torneo. As pupilas de Ramos afrontan con gañas e ilusión estas semis, que comezarán ás 7 da tarde. Tamén haberá un equipo da comarca na outra eliminatoria, xa que o Noia enfrontase ao Touro para chegar á final. O anexo do Julio Matomatito será o escenario no que as brancas buscarán facerse cun posto para disputar o título. O duelo entre o Noia e o Touro desenvolverase mañá xoves ás 7 da tarde.